A mí vaime tocar desenvolver unha faceta que foi constantemente aquí xa citada, non? E máis, mencionouse a proposta que fixera Gonzalo Luca de Tena, que decía que en todas as rúas, en todas as vilas e cidades de Galicia debían poñerse unha placa que puxera VPI periodista, de tal maneira que non Valentín Paz Andrade, VPI periodista. En definitiva, está chamando a atención de algo esencial para él, como foi a expresión xornalística. Porque, efectivamente, desenvolvéronse facetas de publicista, de economista, de político, de xurista, de emprendedor, todas con profundidade, pero el empezou sendo periodista, o primeiro que escribe, as primeiras letras que escribe que se coñecen que escribe periodismo, e foi o último que escribeu foi un artigo periodístico, e nunca deixou de ser periodista. Entre outras razóns, porque coido que históricamente a cultura galega é unha cultura fundamentalmente hemerográfica, e el naceu e viveu prácticamente inmerso nese clima xornalístico, nesa necesidade de comunicar, nesa necesidade que tivo a galeguidade, o galeguismo justamente de comunicarse e de facerse presente e visible ao longo de toda a súa historia. É dicir, que realmente nunca deixou de ser periodista. E probablemente non sea, para expoñer a faceta individual de Galicia, o mellor exemplo, toda vez que un xornal non deixa de ser unha especie de espello no que se reflicta a sociedade, e nunca hai un estilo periodístico individual. Un xornal caracterízase justamente por ser a cristalización, vamos a decir, da maneira de ser dun país, dos seus ancellos e das súas arelas. E coido que o que eu vou intentar moi brevemente é expoñer justamente as dimensións éticas, morais, políticas, literarias e culturais que de alguna maneira van reflectir este medio, que é certo que estaba dirixido por Valentín Paz Andrade. Voume permitir empezar co que eu considero unha foto emblemática, non para o Galicia, senón unha foto emblemática para a nosa cultura, que é esa foto que está aí. Esa foto que circulou e que é moi coñecida, en casi todos os pés que lle poñen a esta foto, pois din que é o Consello de Redacción. Por qué? Porque nunca, en toda a historia da cultura galega, houve unha foto dun Consello de Administración. É dicir, este é o Consello de Administración, é o Consello promotor do xornal Galicia. Sabedes que a maioría dos xornais que están hoxe vivos, que se fundaron incluso no século XIX, son xornais familiares, son xornais... Nunca houve unha foto histórica, emblemática, simbólica, un Consello de Administración. E justamente, ao lado de Valentín Paz Andrade, aí está a xénese do Galicia. Está o señor de bigote que está á dereita, Ernesto Cádiz Vargas, cónsul de Chile na Coruña, naquele momento, e despois o señor que ten a tira aquela negra, máis o penúltimo desa mesma fila, son os irmáns Gómez Cervela, accionistas, tamén emigrantes en Chile e interesados todos eles metidos directa ou indirectamente no negocio do nitrato de Chile. O nitrato de Chile, por que é tan importante neste momento? Unha das grandes exportacións do país está tendo a competencia da Alemania, que o utiliza como munición para a guerra, é dicir, o utilizado por procedentes químicos. Hai unha gran baixa deste produto, da venta deste produto en Europa, entón hai unha campaña de propaganda, de publicidade en toda Europa e mesmo en Egipto do nitrato de Chile. Por que cito tanto o nitrato? Porque a xénese tamén está na xénese do xornal Galicia. Cando chega a Coruña, que ven de Marrocos, e quere pasar un tribunal médico para liberarse do servicio militar e da guerra, que fora mobilizado, está na Coruña con ese obxectivo, está frecuentando os faladoiros, está as tertulias e a redacción del Noroeste, que estaba prácticamente xa declinado, pero sigue conservando esas
García Acuña, Villar Ponte, coñece ali a Manuel Antonio nese clima e nesas tertulias. Manuel Antonio está tamén pasando revisión médica no mesmo tribunal, e vanse beneficiar os dous dun médico galeguista que é o doutor Búa, que é amigo de Villar Ponte, do irmán, e justamente aí é onde se coñecen. Está Cebreiro tamén, e cando justamente el noroeste declina, eles queren e ven a necesidade de que hai que ter un xornal que se faga visible, que os publicite, que de alguna maneira teñan eles presenza social. E aí está justamente a orixe do Galicia. E digo que é unha foto emblemática porque é unha foto dun Consello de Administración. E por qué? Porque é a vontade de renovación do periodismo nese momento. Cal é a dialéctica na que se está movendo en toda Europa, non soamente en Galicia, nin en España, en toda Europa? Está, de alguna maneira, en crise o vello periodismo, este chamaba o periodismo vellouqueiro nun artigo que publica nestes momentos nos xornais vigueses, era a prensa de partido, totalmente desprestixiada, unha prensa caduca. Están aflorando as novas cabeceiras que queren ser prensas industriais, prensas generalistas, prensas que conseguiran a independencia non a través da subvención dos partidos e a defensa a ultranza destes, senón unha prensa que tivera autonomía, unha prensa en liberdade. Este é o proxecto no que están eles. Sempre se fala de que o modelo exclusivo é el Sol. Evidentemente, claro, en el Sol estaban colaborando desde o ano 17 Paz Andrade, Villar Ponte, Poza Juncal, Castelao, esporádicamente, é dicir, que eles teñen acceso a esa prensa, evidentemente. E teñena como modelo, porque é unha prensa que funda Urgoiti e que, de alguna maneira, ten unhas certas pretensións coincidentes, que é, claro, acabar cas quendas dos partidos totalmente xa estériles nese momento, esta política resesa, esta política revenida que de alguna maneira estaba facendo tanto dano ao prestixio e incluso á imaxe que se estaba dando do país, eles queren acabar con isto. Neso hai unhas certas coincidencias, obviamente, pero o fundamental de Galicia, o que vai ser esencial, é a visibilidade da nosa cultura totalmente oculta hasta ese momento. E teñen precedentes galegos, e que gardan un paralelismo total e absoluto con el. El País de Pontevedra, e teñen La Oliva, continuada despois por El Miño en Vigo. Estamos no ano 1857 e foron os primeiros xornais que defenden os intereses de Galicia. Son os primeiros xornais que nos seus editoriais, teño aquí citas, pero que non é cuestión, porque isto vais enseguida, teñen citas nas que non é só a dialéctica centralismo-regionalismo, senón que é que aquí hai unha cultura que de alguna maneira haina que facer visible. Algo que está aflorando constantemente. Os protagonistas daquela é Murguía, son os Chao, é Compañel, que están arredor dese núcleo, e do País de Pontevedra tamén, que está Pintos, e que está Anciles, Fernández Anciles, que está emparentado tamén con Compañel. Ese núcleo é un núcleo dos grandes periodistas galegos daquel momento e que non houbo perda nin discontinuidade nesa tradición. É evidente que del Sol hai unha serie de aspiracións, de modelos que están tamén aí presentes. Partindo desta ansia de renovación, deste deseo de facer un xornal autónomo, autoxestionado, ben é verdad que empeza cuns accionistas que están arredor duns intereses do nitrato de Chile. E máis, a dinámica e a saúde económica de Galicia pódese seguir paralelamente aos anuncios e ao tamaño dos anuncios do nitrato de Chile, que van disminuindo nun momento determinado, cando se vai alonxando, digamos, os accionistas, de alguna maneira, van abandonando un pouco o seu porvir o xornal Galicia. Pero, se agora facemos unha especie de visión do xornal, por exemplo, a dimensión plural
democrática absoluta do xornal. Que o sabemos? Polo número dos colaboradores. Eu teño aquí un índice, que é para manexo propio, absolutamente de todos os colaboradores e do número de colaboracións que teñen aquí, número a número. Donde se pon tamén de relevo unha cousa, que un chega aquí e di, bueno, pero como é posible que un xornal de 1000 e pico de números teña aínda hoxe na memoria colectiva do xornalismo galego a importancia que ten o Galicia? Creo que se respondemos a iso darémonos conta que é o que intento eu ca miña exposición. É evidente que había unha gran demanda de información en Galicia neste momento, porque en Vigo, a parte de Vida Gallega, a mellor revista gráfica que probablemente houve nunca no país, estaban os xornais Faro de Vigo, La Concordia e Galicia, pero ao lado deles estaba el Puerto de Vigo, ainda que era ocasional, Solidaridad, La Ráfaga, Galicia Social, La Garra e El Tanque. Só en Vigo. Evidentemente, podíamos facer agora, eu teño aí, que pasa que eu non entendo ben estas cousas da informática, teño todo a cousa da redacción e demais, pero de calquera maneira, isto, se agora analizamos os colaboradores, non? Ou o Consello de Redacción, dame exactamente igual. Primeiro dirixido por Manuel Lustres Rivas, o que lle segueu Blanca Mor cando el marcha a América, e un equipo que era Miguel Bezares e Xerardo Álvarez Limeses, que se encargaban dos temas deportivos. Larrañaga e Prado, afiliado ás Irmandades da Fala, eran os reporteiros do xornal. Miguel Rodríguez, musicólogo e crítico musical. Taibo era corresponsal fixo en Santiago. José Signo, aínda que nacido en Puerto Rico, pois era un dos redactores que estaba sempre fixo na redacción. Moi coñecido por outros motivos, pero era un gran periodista. Foi o que despertou o problema con Pérez Lujín, contra a Casa da Troia, e que desperta a autoría de Camilo Bargiela, que defende nese xuicio interminable, defende o Valentín Paz Andrade, curiosamente. Aínda que pareza anecdótico, non é tan anecdótico. É unha liña do xornalística. Por que? Pois porque a Casa da Troia estaba representando un tipo de cultura universitaria en Santiago entre un tipo de estudantado contra que Galicia se rebela. É dicir, contra a Casa da Troia e contra a tuna folclórica e contra un tipo de estudantado e contra esa imaxe. Por tanto, non é anecdótico ou de todo anecdótico. Juan Pérez Gómez Caramiñas, que tamén un periodista da Pobra do Carmeñal, que vai morrer no exilio, tristísima destas mortes de exiliados, terrorífica, nunha pensión en Buenos Aires, no ano 40 e tantos. Claro, chegaría con que pasáramos un pouco que lle pasa a esta xente durante a guerra. Creo que Luís Bará o outro día na súa exposición fixo ese balance tristísimo, durísimo, en que Lustres Rivas e Blanco Torres, os que foron dous xefes de redaccións que morreron, outros no exilio, etc., cunha culminación dramática que citou aquí. Colaboradores, porque é o importante. Díxose onte aquí, moi ben, porque é un dato histórico, que Galicia nace cunha escisión nas Irmandades da Fala. Esa escisión, todos os colaboradores, é unha superación desa escisión. É que non falta ninguén. É dicir, a parte das 153 colaboracións de Villarponte, as 25 de Otero Pedrallo, as 13 de Risco, as 20 de Dieste, as 6 de Manuel Antonio Leistameix e Losada Diéguez, as 14 de Cotarelo, eu creo que non hai escritor que non deixara a súa asignatura no Galicia. Todo o grupo nós, Otero Pedrallo, Risco, Coevillas, Losada Diéguez, Castelao, documentados que os teño no índice. Das Irmandades da Fala, por poñer outra das grandes presencias, era o nacionalismo galego, eran as Irmandades da Fala. Villarponte, Vanés Fontenla, Lois Peñanovo, clero galeguista, o abad da Colegiata da Coruña, Bernárdez, que alguén o confunde por aí con Paco Luís Bernárdez, non é o irmán de Paco Luís Bernárdez. Rei Soto, Cenitrán, que ten un gran protagonismo. Cenitrán é un dos grandes periodistas galegos. É o Aquil de Martínez, ao revés. Era o cura de Teis aquí. Teólogos e filósofos, Eloi Luís Andrea, Morrival, arquitectos, Antonio Palacios, Gómez Román, agraristas, Basilio Álvarez, Rof Codina, seminaristas, Filgueira, Cotarelo, Augusto María Casas, así lle chamaban aos do Seminario de Estudos Galegos, escritores de todas as generacións,
Juan Bautista Andrade, Cabanillas, Correa Calderón, Fernández Flores, Fernández Mazas, López Avente, Magariños Negreira, Manuel Antonio, Amado Carballo, Eugenio Montes, Nicasio Pajares, o de Padrón, tan admirado por Cela. Caricaturistas e humoristas, Castelao, Manolo Méndez, Maside, Cebreiro, pedagogos, Roserios, Benchosei, artistas, Bonome, Viñafínez, Abelenda, Castrujil, Julio Pietro, Asorei, etc., etc. É dicir, absolutamente aí estaba todo. Isto que é un intento e un convite a que eso sea unha fervenza, a que Galicia estea aí presente, non? Con razón decía Paco Luís Bernárdez, cando anos despois se está referindo a todo isto, decía el, o nacionalismo galego é para min, primeiro de todo, un gran poema de fe construído por todos nós nun solar ideal e nun tempo sin tempo, porque foi testigo de toda esta circunstancia. Onte saeu o dato, aquí teño exactamente agora documentado con data e tal, de que o primeiro Borges publicouse en Vigo, no xornalismo vigués desta época. Bueno, evidentemente, vista toda esa participación, pero non era solamente iso, é dicir, hai uns tintes éticos e un compromiso coa verdade que prácticamente é un afán colectivo, non? Por exemplo, a loita contra a ditadura, inmediatamente, é constante en casi toda, é unha atitude, unha atitude que reforza éticamente e ata moralmente o propio xornal. Hai cousas máis significativas destas propias tal. Eu teño aquí dous exemplos, por exemplo, desde un sitial que defende a dignidade de Losada Diéguez, que abandona o pazo da Diputación de Pontevedra cando de la Sota o convida a sumarse á Unión Patriótica, xornal da fe de toda esa circunstancia. Isto, un editorial, Partidos por decreto, teño a data de cada unha destas cousas que, cando se publiquen as actas, está, por suposto, a disposición dos lectores, non? Partidos por decreto, la UP, que denuncia directamente esa cuestión. Empeza xa unha liña de oposición ao fascismo italiano, cínica, irónica, referíndose a Mussolini como que é un home de semblanza agradable, que é un home guapo, titula o seu artigo Mussolini presume de guapo, é dicir, o aquelo, o sea, que máis... Neste momento, moi pouca xente aínda sabía quen era Mussolini, obviamente tamén, aínda non fixera tantas falcatruadas como despois o coñecemos todos, non? Outra liña que reforza esa atitude ética do xornal, colectivamente do xornal, o seu antibelicismo, mantido en todos os frentes. O primeiro, é máis lóxicamente directo, é de fronte que o encara, donde Valentín probablemente Paz Andrade tería un gran protagonismo, é o africano, non? Xa desde o primeiro, hai que salir de la víspera africano, un editorial anónimo, non? Pero ao marxe de dedicarlle constantemente, non hai semana donde non haxa algún artigo antibelicista, incluso de outros conflictos europeos que hai neste momento, entre Grecia, la heroica ficción. Un artigo realmente ben estructurado sobre que? Sobre como non pode considerarse héroes a todos aqueles que edifican a súa heroicidade sobre a injustiza e a morte e a opresión. Estáse dirixindo a Millán Astray. Millán Astray gozaba dunha tremenda popularidade en Galicia. A cantidad de mozos que, lóxicamente, por non pagar, non ter posibilidades de deixar a movilización, a maioría son galegos, unha maioría grandísima dos que van movilizados a África. E resulta que se encontran con que chegan é un héroe, prácticamente Millán Astray. Hasta a literatura o consagra, é dicir que Como son os do Glorioso, publicada en Lar por Xesús Fernández González, o gran héroe é Millán Astray. E a gran bandeira clama Manuel Antonio contra esta situación. Bueno, e a quen o poñen como héroe destes héroes, digamos, opresores? Nada menos que o cabo galego Sánchez Barros, que se rebela, que deserta da guerra e que é xuzgado
é que hai grandes manifestacións, unha delas na Coruña, o 30 de agosto de 1923, o 30 de agosto de 1924, é que lle dedica un editorial ao Galicia titulado El rebelde gallego indultado. Celebra enormemente o dun home que fai gala da súa espírito pacífico, do seu antibelicismo, e que hai unha manifestación para que sea indultado este cabo galego frente ao héroe da opresión e da injustiza. Quero dicir que son aspectos nada anecdóticos, porque hai unha liña coherente en todo o xornal, non só antibelicista, senón que cando se mitifica cunha estatua, ainda hoxe, desgraciadamente, ainda estamos pagando consecuencias deste tipo, porque ainda non hai moito tempo, cando na Coruña se retirou a estatua na causa de Manuel Astal, pois ainda houve xente que fixo pintadas por ali e demais. Bueno, a orixe está moi alá, non? Un aspecto, por exemplo, que sigue tendo tamén este espírito antibelicista, é que foi unha campaña orquestada, foi unha campaña moi ben estructurada, cunha gran visión periodística e da comunicación nese momento. Castelao, eu tiña aí, pero bueno, Castelao fai na primeira páxina, onde el tiña a súa colaboración, unha que se chama Os dous espíritus, o 25 de xullo de 1923. O sea, moi... E di, dous Santiago apóstolos, un Santiago, pasa que eu creo que está por aí. Esta é a redacción, en fin, non dá tempo a nada. Sigue, faime o favor, Alberto. Aí está. Evidentemente, os dous espíritus por Castelao. Que ocorre? Galicia, estas cousas casi sempre son cando está chegando o 25 de xullo, claro está. Galicia defende este Santiago apóstolo. Ese Santiago Matamoros, ese Santiago agresivo e belicista, non é o noso Santiago, non? Pero está respaldado por unha serie de artigos, un deles de Paz Andrade e tamén de Martín de Fondevilla. O noso é o deles, é dicir, ese non é o noso, ese é totalmente alleeiro, pero que está en función justamente dese, por suposto que Cenitrán apoia tamén esa cuestión, a pesar de que il tuvo unha polémica tremenda con Blanco Torres, porque Blanco Torres nun momento determinado nos primeiros números do xornal di que é prisciliano o que está aí, que non é Santiago Apóstolo. Entonces Cenitrán, lóxicamente, colleu e mandalle un artigo titulado La butade dun hipercrítico, non? Pero, aínda así, Cenitrán tamén defende o Santiago. Quero dicir que esta é unha campaña donde está en liña, sutilmente en liña, co espírito antibelicista que está defendendo o xornal en todo momento. Isto, na liña da identidade, isto podíamos señalar na liña da identidade, que está marcando unhas pautas, está marcando uns comportamentos sociais, por exemplo, o rexeitamento dos touros e do flamenquismo. Compostela y los toros, una plaza de toros es lo más incompatible con el espíritu inmortal de la vetusta Atenas de Occidente, di nada menos que Villarponte, é dicir, unha campaña coincidente en este sentido co Sol, non? É dicir, que tamén tiña prohibido, non había crónicas taurinas e demais, pero que aquí no Galicia é tamén unha constante. Cada vez que chegan os touros ou aquí en Pontevedra ou en calquera praza na de Coruña tamén, casi sempre esa mesma semana previa para facerlle propaganda, para que a xente se animara, eles sempre sacaban os seus artigos aí en esa cuestión. Outra liña moi importante como de prestixio ético do xornal era a defensa dos intelectuais, que casi sempre o perfil dese intelectual é o perfil do galeguista daquela época, non só do galeguista, é o perfil das irmandades da fala. Aí, por exemplo, fala concretamente Blanco Torres, os políticos se disfrazarán con el nombre de galleguistas y se ponen este disfraz porque en Galicia, gracias a la labor desinteresada y altruista de un puñado de mozos puros de corazón y sólidos de cerebro,
Se ha promovido una excitación de los valores raciales, se ha removido la ansiedad de batir sobre las tumbas de las glorias de Suevia para que se despierte el amor a la tierra. Y este amor sea el crisol donde se fundan las aspiraciones que inquietan a las generaciones de gallegos buenos e generosos. É evidente que se está falando xa de todo o proceso social, cultural que se está producindo nos anos 20, non? Por suposto que abres os domingos literarios, é unha páxina en que mozos e novos, é dicir, Paz Andrade sempre tivo esa, o mesmo que despois en el pueblo gallego no ano 29-28 lle abre o xornal e lle dá unha páxina a todos os recentes xeración que acaba de agromar, como é o Santiso Girón, o Seoane, Baligái, etc., pois el, todos os mozos que están daí, dedícalle un titular, un apartado importante ao arte escénico, é dicir, a todas as representacións que se están falando en Vigo. Por suposto que fai as que teñen aires galegos ou que falan de Galicia, non as que veñen, non cando ven a Fornarina, que tamén ven, por certo. Sigue moi críticamente todas as noticias sobre a Academia Gallega. Critica moi amargamente que se nomeara, por exemplo, a Francisco Ponte y Blanco, dicindo que non ten vinculación, que non ten arraigo, que non ten raíz prácticamente no país, non? Isto dedícanlle un enorme extraordinario, o día 6 de abril de 1924, a Lago González, cun artigo que nese momento abre aquel de Cenitrán, lóxicamente. Coidan enormemente ese sector minoritario do clero que está co galeguismo neste momento, non descoidan absolutamente. Bueno, como é agora, que non quixera deixar de facer alusión a algo fundamental. É dicir, un xornal, hai un exemplo que poden traer o libro, pero que El Sol, no ano, cando se cumplo o centenario, o 10º aniversario da súa fundación, fai un número conmemorativo e pono en libro. E son 378, creo recordar exactamente, páxinas, ilexible totalmente. Digo isto para destacar a tremenda importancia que ten a arquitectura nun periódico, que foi enormemente coidado. Aí está a modernidade, aí está a figura de Castelao esencialmente, está coidado nos seus máis mínimos detalles. É dicir, 6 páxinas, 6 columnas, divididas cun finísimo corondel. E saca a primeira páxina, que é unha innovación en toda a península, e é o gran motivo de galeguización. Alguén me decía o outro día, está todo escrito en castelán, as citas, tal, as citas. Isto, mira, a galeguización que fai Castelao, con esas 600 e pico de viñetas que fai ao longo da cortísima historia do xornal, era un motivo de atracción, era un motivo fundamental. E, sobre todo, a marca que lle fai debuxando, probablemente vai o logro gráfico máis importante de Castelao, son estas letras que fai aí. Hai uns antecedentes mínimos. Galicia diplomática, que o pon como subtitular, isto despois, Nido de Áspides, cando yo fai, a Rei Soto, e prácticamente outro intento no ano 17, e quen populariza esta letra enormemente é justamente o Galicia. Da mesma maneira que Castelao levaba no mundo da caricatura, que ele aprende no barbeiro municipal, onde con aqueles dibuxos se dá conta de que os dibuxos tamén é unha ferramenta política, é unha ferramenta importantísima de comunicación, pero que lle dá a popularidade total e absoluta é justamente este xornal. Por que? Porque populariza as súas propias viñetas. Un debuxante humorístico como el sin xornal prácticamente non é nada. O gran pai do xornalismo político, crítico, que é Daumier e Fourier en Francia, isto, cando lle din, oiga, cando vai expoñer? E dixo, eu expoño todos os días nos quioscos. Claro, millóns de ventas, miles de ventas, multiplican esas imágenes, e que realmente en Castelao non é que sean xa editoriais, son auténticos editoriais. O sea, moita xente analfabeta que había en Galicia nese momento non deixaba de ver se tiña ocasión os dibuxos. E a proba
é a cantidade de arquivos persoais nos que estamos vendo a xente que ten retallado, non ten nada, retallados debuxos de Castelao. É unha auténtica escola de costumismo, de hábitos, de personalidades sempre galegas. É dicir, que realmente foi o motivo de galeguización máis firme e importante que houbo en Galicia casi na preguerra, non? É dicir, antes da Guerra Civil. Hai outros moitos aspectos na diagramación, por exemplo, é dos primeiros xornais que colle páxinas fixas e seccións fixas. Evitaba ese engorro tremendo daqueles xornais deste momento, pasa a la página 4, pasa a la página 3. A fixeza das seccións permitía esa fixeza, esa diagramación, ese contar os caracteres, esa xustificación, como lle chamaban eles, lóxicamente, para que tivera e fora máis doado, lóxicamente, a lectura. E, por suposto, o mundo da publicidade, que teríamos que facer alusión a él, eu sinto moito, pero, en definitiva, non quixen máis que dar unha pequena mostra de por que Galicia non é un mito. O xornal Galicia é unha tremenda realidade, non? Unha tremenda realidade. Era unha ferramenta tan útil e tan importante que xa se ve que como cando chega a barbarie, como cando, como dixe Oane, ese soño colectivo traicionado, o castigo que sufre, que padece toda a xente que colaborou e que contribuiu a facelo. Creo que foi un elemento dramático esa persoa que me quedou grabada, Rosario Hernández, esa vendedora adolescente menor de idade que aparece fondeada na ría de Vigo, unha vendedora xustamente de prensa viguesa naquela época. Moitas gracias.